One foot in front of the other. Hoxe en Padesando estaremos co valdoviñés campeón de Europa de kayak polo Adrián Hermida tras o seu bronce no Mundial. E tamén pasará polo noso test o olímpico tudense Óscar Carrera. Estivemos coñecendo a fondo o Club Náutico Muiño. E un dos nosos emigrantes favoritos, Quique Fernández, contarános como é o seu traballo coa selección de Corea. Acórdome que un amigo arrastroume aquí en xaneiro, tan pronto vin o primeiro día, acórdome que pensei, eu non vou durar aquí nin 2 semanas. 10 anos van facer en xaneiro, que empecé a remar aquí no clube, e espero que por moitos máis. As características dun bo porteiro sí que ten que ter unha boa velocidade de reacción. Os reflexos son unha das cualidades máis importantes. Outra é salir ao contraataque. No momento que o equipo atacante perde o balón, un bo porteiro sabe por que zona ten que salir, a que velocidade ten que correr para aproveitar o contraataque o máximo posible e poder marcar moitos goles. En vez de un bronce, un ouro, está claro, pero no último partido de grupo contra Francia, na segunda ronda, lesioneime nun tiro, entón nos clasificamos para as semifinais, complicousenos as cousas, perdimos a semifinal contra Alemania, na final de consolación no terceiro e cuarto posto, pois xogaron eles outra vez contra Francia porque eu non estaba para xogar, bueno, conseguiron ganar o bronce. É un equipo, cando un non pode, os máis tiran de ti, e a verdade é que eu considero que España como equipo e como grupo de persoas é o mellor que hai en todo o kayak polo mundial. A metade dos xogadores do retiro son componentes na selección nacional, entón eu xa os coñecía desde que entrei ao equipo nacional desde 2013, que entrei na sub-21, puxeronme xogar con eles ao ano seguinte. Pasou o tempo e volverme a propoñer, ese ano tamén cadrou que o Copacabana moita xente coa que xogaba eu foi deixando o club. O que Adrián se fora, a ver, eu penso que a nivel calidade sí que disminuiu, porque, bueno, ao fin e ao cabo era o porteiro que había na categoría senior. De todas maneiras foi unha decisión dura, non me resultou fácil escoller entre Retiro e Copacabana, pero tratei de enfocalo como unha oportunidade de mellorar eu como xogador, xogar no mellor equipo de España actualmente, un dos mellores de Europa, pois aumenta o nivel de xogo, as exixencias dos partidos, é outra maneira de enfocalo. E o que quería era xogar o europeo por clubes, e, bueno, o Retiro era o favorito para xogar ese campeonato, e, a verdade, penso que o merece. Con 23 anos estou coa mirada posta en seguir entrenando e mellorando neste deporte para alcanzar o meu máximo nivel de xogo, tanto de porteiro como de xogador normal. Pero tamén sei que deste deporte nunca ninguén vai chegar a vivir, entón tamén compaxino a miña vida de deportista cos estudios que estou cursando ahora mesmo nun centro aquí de Ferrol, de programación da fabricación mecánica. Sí que me gustaría, cando me retire como xogador, continuar a labor de entrenador do equipo, tanto do Club Copacabana como do equipo nacional algún día. Se se desa sorte, pois, gañar todas as grandes competicións, Campeonato de Europa, Campeonato do Mundo,
World Games e Campeonato de Europa por clubes como xogador, e se pode ser tamén como adestrador, pois xa sería perfecto. Naranja, Coruña, Tailandia, la Milla Verde, Nickelback, cualquiera que dé caña, Saúl Crevit, natación, Rafa Nadal, petanca. El primero que se me vino a la cabeza, te lo juro. Espaguetis a la carbonara, la playa de los ahogados. Ostras, Juego de Tronos, la cara sonriente, siempre. Instagram. Me quedé bloqueado, dije yo, ¿qué digo yo? Petanca, venga. Destes 25 anos de historia que cumplimos ahora de cara a vindeira temporada, quedamos un grupo pequeno de antigos deportistas, no que me incluyo desde o inicio, un par deles que siguen compaxinando a súa vida profesional, familiar, con poder asistir a algunha regatiña e botaron a man no que se pode no clube. A canoa no Náutico Miño, ten o seu peso, dos últimos anos para cá, porque gracias a Fontán e a María Pérez estamos tendo uns grandes resultados. Todo empeza coas gañas de cada rapaz, dannos a estar nun punto por encima aí, a nivel autonómico, nacional e incluso internacional, con María e con Manuel neste caso ahora. María Pérez ten de especial que é moi traballadora, é unha rapaza que se organiza, é capaz de buscar un objetivo e vai pelear hasta o final por conseguilo. Fontán acabase de proclamar su campeón de Europa en distancia olímpica no 100.000. É un rapaz con enorme potencial que a día de hoxe, coa súa madurez, está un peldaño máis abaixo de canoístas que pode haber ahora mesmo en categoría absoluta, e ten ainda moita progresión. Se todo vai ben, esperemos que ese pequeno salto que falta siga indo para diante, que non se estanque. De cando ganou Perucho o ouro, pois sin duda foi un ano moi importante na historia do Club Náutico Miño, co sello de ouro sacado de Carlos Pérez. Estábamos reunidos no auditorio, recordo, vendo a carreira, sin duda foi un éxtasis para todos, como club, como representante, como a todos os deportistas, todos estaban moi vinculados a Perucho e ainda a día de hoxe sigue estando moi vinculado ao club. Coa inauguración das novas instalacións, tuvemos a sorte de contar co noso deportista nese entonces, Carlos Pérez Perucho, e co maior deportista do deporte español, David Cal. Nas instalacións non nos podemos queixar, todos que están peleando por unha instalación saben o traballo que custa ter unhas instalacións dignas. Isto foi un antes e despois, é a visión, ti queres ir ao Náutico Miño, se eres un veciño de aquí e tal, ora ves onde está o Náutico Miño. Antes estábamos un poquinho ocultos aí nun muiño vello, que é do que ven o nombre do club, cambiándonos onde coincidía, sin vestuarios e tal, como estarán moitos clubes, por desgracia, agora. Nas xeracións, sen duda, o punto aparte que foi
A medalla de ouro de Perucho foi o que nos dou o último impulso institucionalmente para que inauguraran as instalacións e as acabaran. Ao redor das 100 licencias estamos traballando, a gran maioría é na categorías base, é dicir, nós damos moita importancia á categoría base, é dicir, de cara a ter deportistas como os que falábamos anteriormente, e que poidan chegar aí e poidamos coidar, mimar, darle todo o que o club poida, necesitamos o filtro da vida, é dicir, de que veñan rapaciños prebenjamíns, alevíns, e cada un vai buscando os seus obxectivos, vendo nosas cualidades, apoiálos en todo. Sin canteira, sin rapaces pequenos, temos claro que non vamos ter juveniles, senior ou veterano, é dicir, é importante para nós, é dicir, non sabemos os cantos poden chegar arriba, pero se non temos, non vamos ter arriba, é dicir, depois son generacións que cambian co largo dos anos, é dicir, nós desde o club, é dicir, as categorías prebenjamín, benxamín, alevín, damoslle moita importancia, é dicir, queremos que os rapaces veñan ao club a divertirse, que veñan a facer deporte e que estén vinculados ao club todo o ano. Ese hándicap que temos nós está nos levando a estar pelexando ano tras ano polas diferentes ligas desas categorías, é dicir, competindo con clubes de cidades e con clubes que chega ao verán e se cuadriplican as licencias nesas categorías, pero nós, é dicir, mantémonos aí gracias ao traballo de todo o ano e mantemos os rapaces. Está claro que é un deporte de verán e cando ven o verán aumentan as licencias, aumentan os rapaces, pero temos un alto porcentaxe co trato que facemos, co traballo que facemos coa canteira, esas altas que temos no verán, a maioría quédase durante o inverno. Hola, son Enrique Fernández, o adestrador de piragüismo de Corea, o equipo nacional. Isto é pa de Sandra. Eu traballei moitos anos como adestrador aquí en Galicia, en moitos clubes, no Río de Aldán, no Grove, no Club de Piragüismo Verdugo. Traballei no centro de tecnificación tamén, por causas da vida quedei sen chollo. Por internet, na página da Federación Española de Piragüismo, eu mirei que había unha solicitude de adestrador para Corea. E ali mandei o meu currículum, e cando mandei pensei, e se me chaman e teño que ir para Corea, igual vou. Isto pasaron uns meses, como 3 ou 4 meses, casi tiña esquecido o tema de Corea. Chegoume un email, me decían que estaba na fase final da selección, se ainda estaba interesado e se ainda quería ir a Corea, e respondílles que sí. E xa en xaneiro de 2014 dime, pois queríamos que estiveras aquí en febreiro. E dicen, bueno, pois mandademos tickets de avión e marchei para Corea. Cando chegas, eres de fora, e no meu caso era máis novo que o resto dos adestradores. Simplemente pola liña de idade, ao ser máis novo, xa estás un pouco por detrás, da igual o nivel que teña. Entón sempre foi unha pelexa continua, e hasta que tes resultados, non creen no teu traballo. Da liña de idade, da diferencia entre homes e mulleres. Por exemplo, cando vas a un restaurante, vas a comer, normalmente sentaste na mesa e tes que saber se ti eres o máis novo. Se ti eres o máis novo, tócache colocar os vasos, servir a auga e colocar os palillos para comer. Se hai algunha muller, digamos que salvácheste porque lle toca a ela. O Konglish é unha mezcla entre coreano e inglés. O primeiro que aprendín foi máis rápido, que é pali pali. Eso aprendí no primeiro día e pali pali, estou todo o día con eso. Por suposto tamén aprendí pego pa, que é moi importante, bomalá, cando te sede. E o número 9 é Q. Entón tamén facíame algo de gracia. Cando vamos a facer 9 repeticións, we are going to do Q repetitions. Eles non teñen a mesma base que temos aquí, tanto de traballo físico como de traballo psicolóxico. Cando cheguei ali o primeiro ano, quería facer volúmenes de traballo similares, en canto a kilómetros por semana, vin que era imposible, porque non tiñan a mesma base que os deportistas de aquí. Semanas de moito volumen de adestramento, non é que sexa moito, pero semanas de 150, 170 kilómetros en toda a semana repartidos por sesións, acababan reventados. ¡Gol!
Comenzamos a adestrar ás 6 e facemos un pequeno adestramento de aproximadamente 40 minutos, unha hora. Vamos ás 7, vamos máis ou menos ás 7 a desayunar, descansamos un pouquiño e ás 9 volvemos a facer outro adestramento. 2 horas e pico, 3, dependendo do día. Sobre as 12:30, 1 comemos, de novo mando os rapaces a dormir a sexta, sobre as 3:30, 4 volvemos a facer outro adestramento. A iso das 6:30, 7 é a cea, pero sí temos que ir á cama máis ou menos cedo de novo. Na primeira reunión, a Federación díxome: este ano temos os Xogos Asiáticos aquí en Seúl e queremos medallas, queremos un ouro. Entón estaba un pouco sorprendido, pedíame resultados e a competición estaba máis ou menos cerca e eu non tiña nin idea do nivel que tiñan, nin nada. Ao final fixemos un par de camps de adestramento en Europa, tiven tempo de traballar, tiven sorte de que había un par de rapaces con potencial. O K1 200 metros sacou un ouro nos Xogos Asiáticos. Este era a primeira medalla de ouro que conseguían en máis de 24 anos. O presidente veu deume unha aperta. E iso é algo inusitado. En Corea danse a man e pouco máis. No 2017 decidiran contratar un adestrador coreano. Acabara o meu contrato, eu tiven que volver para España, para Galicia. Comezou o 2018, tiñamos de novo os Xogos Asiáticos e querían resultados de novo. O presidente falou cos deportistas e decidiron que precisaban de novo un adestrador estranxeiro. E os deportistas dixeron: nos queremos a Quique. Eu sabía que por onde podía explotalos, pois decidimos centrarnos de novo no K1 200 metros e no K4 500. Traballamos moito, outra vez fixemos un camp de entrenamento aquí en Castelo de Miño e as cosas iban mellorando casi cada 2 semanas, 3 semanas. Fomos a Indonesia, o campeonato, os Xogos Asiáticos, para a sorpresa de resto de países, conseguimos outra vez o ouro no K1 200 e o K4 foi prata no 500 metros, que tamén foi moi bo resultado. Teño oferta de Corea para 2020, incluso para os Xogos de París no 2024. O presidente da Federación Coreana díxome que el quere que eu este ali. O que pasa que hai certas cousas que a min gustaríame que cambiaran en canto a forma de traballo en Corea, en canto a xente que está xusto por riba de min, que me facilitar a miña vida, en xeral, tanto a deportiva como a familiar. Entón, a verdade é que eu non sei exactamente cal é o meu futuro. A min a verdade é que sempre penso que quero volver a casa. Se tivera un bo traballo aquí en casa, a morriña da terra, da familia, eu teño unha filla de 2 anos agora, e cada vez que eu marcho para ali, teño que marchar sen mirala. Verme aquí en España con 40 e pico anos, sendo mestre nunha escola, polas mañás dando clases de educación física e polas tardes ensinando rapaciños nun club. Eso sí que sería un bo soño.